compañeras. Permitidme iniciar esta intervención o día do internacionalismo proletario enviando no vosso nome e no da clase traballadora galega un saúdo fraterno e solidario con todas e todos os traballadores do mundo e ca súas loitas contra a explotación. Con unha lembranza especial a clase traballadora grega e os irmáns portugueses polo seu firme combate contra a defensiva do capital. Saudamos dende aquí tamén os povos que pelexan polos seus dereitos colectivos e a súa liberación nacional. Na aperta internacionalista o povo palestino e saharaui pola súa resistencia e os povos de Latinoamérica que como Cuba ou Venezuela demostran que outro mundo é posible. Compañeros e compañeras, la gran superior ante patronal, la gran superior. Esta de forma moi directa a clase traballadora a través da perda de miles de empregos, reducción de salarios, precarización das condicións de traballo, perda de dereitos, as políticas económicas, sociais e laborais que está a promover o Partido Popular a través dos gobernos español e galego, seguindo as directrices de institucións como o Fondo Monetario Internacional, o Banco Central Europeo ou a Comunidade Europea, siguen a adoptar medidas de recortes moi duros para os traballadores e traballadoras, con unha actitude de total prepotencia, de non querer retirar a reforma laboral. Despois de unha gran contestación social, como foi a folga xeral do pasado 29 de marzo, ameazando, compañeiros e compañeiras, ameazando incluso o propio presidente do goberno con máis reformas, reformas todos os vendres, actitudes que responden a políticas de un goberno liderado por fanáticos neofascistas que sostenen esta nova dictadura, a dictadura dos mercados, a dictadura capitalista. Agora, a través dos orzamentos xerais do 2012, reducen gasto social de primeira necesidade na sanidade e na educación, políticas todas reaccionarias, antiobreiras e de dereitas, amenazan con seguir facendo máis reformas e caendo todas na mesma parte, na parte da clase traballadora. Vivimos, compañeiros e compañeiras, un tempo de contrarreformas agresivas tuteladas polo capital financiero, os raposos responsables desta crise, que pretenden que as clases populares paguemos o burato que puseron nas súas empresas con a mala xestión e grandes salarios para directivos e vergoñentas, vergoñentas indemnizacións que teñen. E agora, despois do anuncio do Fondo Monetario Internacional, donde advirten que para a economía é malo que a xente, é malo que os traballadores e as traballadoras na súa maioría vivan tanto, deciden quitarnos tamén a saúde porque queren que morramos antes e comenzan polo repago sanitario como si non o pagáramos xa por anticipado. Condenan e penalizan a quen padece unha enfermedade, a quen ten a necesidade básica deste ben social e necesario,
cargándole un impuesto como si estar enfermo a partir de ahora fuese un lujo. Compañeras y compañeros, van a por todo, pero no nos van a quitar a nuestra dignidad, no nos la van a quitar. Iso é noso, levámolo dentro e o temos con nós mentras vivamos e o exercamos, e por iso é algo que podemos, é algo que podemos utilizar contra eles. Temos que loitar, compañeiros e compañeiras, por un novo modelo de organización a nivel social y económico, realmente que sea democrático y que sirva a los intereses de la mayoría social, y no que las clases populares y los seus representantes sociales y políticos cesan los que pisen las políticas económicas y laborales, y no las instituciones políticas y financieras, o servicio único, a único servicio do gran capital. Compañeros y compañeras, adiante, a loita continúa, viva el 1º de mayo, viva el internacionalismo proletario, viva Galiza, libre popular, viva.